teñen, mozo solteiro, que está hoxe nun pub buscando parella abertamente porque está nun lugar que é un paraíso pro ligoteo. Paula, e ti estás aí con eles. Mira, xa fixo match. Pois eu creo que aquí no pub Lucil Compostelá un pode vir a escoitar pois maravillosa música, rock, pero tamén pode vir o salseo, pero non salseo de música, senón máis ben ese flirteo e facer, se lle cadra e ten sorte, o máis correspondente cunha aplicación que ven a chamarse Dous Bicos. E disto vaime falar, pero ben, Martín, o xerente. Moi boa tarde, Martín. Moi boas tardes, que tal? A ver, como xurde a idea de empregar pois esta aplicación dentro pois daqui do voso pub? Bueno, pois non foi unha idea nosa, chamaronnos, ofreceronnos poñela aquí como primeiro punto de Galicia, parte das facultades, e dixemos, por que non? Ao final, isto é un local de ocio e a xente ven a pasalo ben e a socializar, pois é unha ferramenta máis para facelo. Ollo, que a xente non se confunda, este non é un lugar para ter unha primeira cita, non é un lugar de encontro tipo primeira cita, senón, aquí ves, e se che cadra, pois cadrou. Exactamente, simplemente é para complementar e dar unha ferramenta máis para que a xente se coñeza entre ela e disfrute do que é estar en Lucil, pois con todas as ferramentas disponibles. Moitas grazas, Martín. Vou meu aquí a chegar a este mundo. Vamos a ver, por exemplo, a este rapaz que se chama... Hola, Toxiño. Hola. Pero teu nome é? Marc. A ver, Marc, queremos saber, faime un sitio aquí, aquí entre os dous. Quero saber se ti estás solteiro. Sí. E a ver, empregas nas aplicacións para o tema do flirteo, de facer as beiras, ou és máis tradicional? Habitualmente no, pero estas así como más petit comité puede ser más divertida. A ver se este rapaz consigue un match, porque fíxense na fotografía que ten na aplicación. A ver, meu rei, tampouco así creo que vai a ser a maneira de conseguir a túa Julieta, Hay que ser natural, no se puede engañar. E ti cando utilizas a aplicación, antes hai esa maneira de mirar, de facer as beiras, porque eso non se pode perder. O que hai a xente que lle chama o ronroneo. Sí, claro, eso siempre va a ser más divertido. Como coñeceches esta aplicación? Pues tienen ahí el cartelito con el QR, pregunta al camarero y bueno, me pareció divertida y probé. Pois moitas grazas e moita sorte na búsqueda do amor, ou, bueno, o do que sexa. Que surja. Moitísimas grazas. E xa saben, aquí esta aplicación, tú quisis no pub Lucil Compostelá, pero ollo, que aparte pois do flirteo tamén pode vir a tomar unha copichuela, a socializar e a bailar un pouco, verdad que sí, Seila? Claro, por supuesto. Pois, hecho, tamén boa nota. Así é.